pasamos, porque a realidade é que desde fai xa tempo, por lo menos do ano pasado, o 25 de novembro non é solamente un día, é un mes inteiro de actividades. Imos alargar, bueno, chamaría contundente campaña, sabichedes o cartel, a grafía feita por a grafista Tania Solla. Cando vimos o cartel, a verdade é que a mí me está lastimou a grafía en sí, pero este ano tocaba falar dunhas das formas máis brutales de violencia contra a muller, de violencia de xénero, que é a violencia vicaria. É a primeira, eu penso que a primeira vez este ano que a xente na rúa soubo que significaba este termo, violencia vicaria. E nós temos que seguir a formar a xente, a concienciarla, non? Esa é a palabra. Pero ademais queríamos facelo, cando vin o cartel, insisto, dixenlle as miñas compañeras do cine, a Merche e a Rosa, que era moi contundente, pero que debe ser moi contundente. E debemos facer unha campaña non pasiva, senón activa, de loita. Non podemos quedar freadas nin paradas, e temos que dicirlo alto e claro. Esta grafía, o 10 de novembro, como sempre, no balcón da Casa Consistorial, na Praza de España, colgarase unha lona. Ademais, haberá nas rúas da cidade, toda esta cartelería e multis. Tamén se levarán as parroquias, os centros sociales das parroquias. Bueno, paso dunha maneira así, quizás un pouco desordeada, non por fechas, pero sí por temática. O 10 de novembro, como vos dixen, ainda non sei a hora, imagino que sobre as 11:30, colgarase a lona no balcón. O 26 de novembro haberá un faladoiro precisamente sobre violencia vicaria, a 7 da tarde na Casa das Campas. Teño que dicir que o manifesto que está a ser, bueno, construído, digamos, non? Escrito polo CIM, a nosa intención, non podo dicir todavía o nome, pero antes casi, Merche e Rosa me daban casi o nome con casi toda a seguridade, non? Despois deixo-vos a elas que falen e que contesten as vosas preguntas. Queríamos que o manifesto que se lerá en principio, que falan con todos os grupos políticos no pleno, que se non recordo mal este mes o 22 de novembro, e tamén se lerá no acto conxunto de violencia cero da Diputación do 25 de novembro. Como dicía, este manifesto será lido, esa é a nosa idea, por unha víctima, por unha filla de víctima de violencia de xénero, e cando é filla de víctima de violencia de xénero tamén é víctima de violencia. Ben, iso o 22 de novembro e o propio día 25. Este ano volvemos co teatro, non? Xa nos permiten as medidas facer obras de teatro, e vamos a facer dúas obras de teatro. Unha moi dirixida ao público do Instituto, que é verdad que outro día falábamos do Consello da Muller Nova, que igual me coincide con as evaluacións, que parece que se adiantan este ano uns días, pero en principio será o xoves 18 de novembro. A obra de teatro será, onde está o papel? Aquí, bueno, Chupirris, creo que sería así, Chupirris, de Sela Fariña e Guillermo Carbajo. Posteriormente haberá un coloquio, non? Claro, por que para o público do Instituto? Porque seguimos coa mesma liña de sempre, que é a formación que é básica para as novas xeracións. Eso 18 de novembro en turno de mañá, pero martes 23 de novembro ás 9 da noite, tamén no Teatro Principal, habrá outro pase gratuito de obra Invisibles, da mesma compañía teatral, estades aquí de instrumentistas, que este cartel, vale? Con María Casares, a mesma compañía teatral. Eu penso que xa se fixo esta obra Invisibles con moitísimo éxito, non? E ten 3 premios de teatro María Casares. Sí que é verdad que 18 de novembro xa hai butacas vacías, en la que este dirixido con total prioridade ao Instituto, xa hai butacas vacías, pois será entrada libre para nós. Como fixemos xa o ano pasado,
aquí vou entroncar a Consellería de Igualdade tamén, con a promoción económica, a promoción do comercio local. Vamos facer a exposición fotográfica Namórate de ti, feita por Patricia Maquieira Tegra, a fotógrafa Tegra. Esta mostra artística imos exponela en 16 comercios das rúas Castelao e Cruz Vallastegui. Como sempre, o comercio local moi vinculado, a verdad, moi proactivo en todas as accións que realizamos, non solamente de promoción do comercio local, senón as que teñen que ver co 25 de novembro. Debe ser unha loita colectiva e así o expresa sempre tamén o comercio local. Paso a decir en principio, se non hai ningún tipo de novedade, me imagino que están xa pechados os 16 comercios, que serán Nati, tenda de roupa, Carlos Pons, peluquería, 12 óptica, Ana Felú, óptico audiólogo, Cordal, agasallos, Tito de la Peña, perfumería, Desigual, Disenfot SL, Chico, Rafagar, Ali Chema, La Matina, Belén García Íntimo, Clix, Decoración Cordal, Daser Fotografía e Atmósfera Sport. Bueno, eu teño que darle as grazas a todos estes comerciantes, estas comerciantes que colaboran coa campaña. Por suposto, animo a xente que pase, que vexa a exposición fotográfica, que vea esas mulleres, iba a decir empoderadas, pero cada día costume menos utilizar esa palabra empoderada. Que me den poder, xa o empoderamento xa o decido eu, non? Pero sí que é verdad que estamos a falar de fotografías de mulleres víctimas e mulleres con vulnerabilidade, que ademais é moito máis alá desas fotografías. Detrás desas fotografías hai un traballo colectivo na que crean sinerxias e moitas veces amizades e apoio entre todas elas. Eso o venres 18 de novembro. Xa dixen tamén o faladoiro do 26, non sei se dixen onde sería, así, non? Na Casa das Campas a 7 da tarde. Ben, e por último, un curso de autodefensa que se fixo no ano 2019, que tivo moi bo resultado. Un curso de autodefensa financiado pola Rede de Entidades Locales. En este caso, este curso de autodefensa se dará na Casa da Luz, será o 11 de decembro. E tamén neste mes de novembro se convoca xa os premios e respira Hotelos Estelo, como noutros anos, que é verdade que os diplomas se darán en marzo, pero xa están convocados para este mes de novembro. Importante tamén seguimos coa formación, coa coeducación, non? Pola miña parte nada máis, creo que non me queda absolutamente ninguna actividade máis que contar, senón sigo despois. Bueno, a disposición de vos, está aquí Merchi Renda, xefe de Igualdade, Rosa, directora do CIM, para calquera pregunta que querades falar. Rosa, contanos algo de como atender a... Perdón. Como atender? Como atender a las mujeres que chegan ao CIM con problemas relacionados con isto da violencia vicaria, que é o máis difícil. É moi complicado porque a solución non depende de nós, depende, neste caso, dos juzgados, non? De que se sean capaces de ver esa violencia e non se quede só na violencia directa contra as mulleres. Estamos avanzando en ese sentido porque, bueno, cada vez os suizas fiscais teñen máis formación e son capaces de detectar máis frecuentemente todos estes casos, pero vamos, queda moito camiño por andar todavía. Agora, as modificacións que houve da lei, estas últimas que houve no Código Penal e no Código Civil, con respecto ás visitas dos menores, pues parece que é un paso importante, non? Porque xa cando hai que ver agora como poñen en marcha, non? Que estamos á expectativa de que eso se produza, porque son é moito sufrimento que non se ve que viven esas nais, non? Todos os días a raíz das visitas cos pais maltratados. Para ler un manifesto que falabades dunha víctima de violencia, Sí. foi complicado convencela para falar,
caso? No, realmente con ela foi moi sincero, sí, enseguida dixo que sí. Vai un pouco na súa dobre vertente, non só como víctima, senón tamén como profesional da igualdade, porque é xente de igualdade. A ela esa situación a levou a querer entender máis, saber máis e poder un pouco traballar con outras persoas na conquista, non, desa igualdade de que non pase o resto de mulleres o que pasou ela. Bueno, sí, me decía aquí Merche por razón que o curso de autodefensa lo dixe en a Casa Azul, 11 de decembro na Casa Azul. Nesta línea que decía Rosa, desde foi difícil, bueno, era non, pero a verdade que demos moitas voltas porque en xeral para as vítimas é moi complicado. É moi complicado incluso ler un manifesto, verbalizar certos capítulos que pasan na súa casa, non? Bueno, eu, para rematar, se non tedes máis preguntas, me queda instar a ciudadanía que loite contra a violencia de xénero, que loite contra o terrorismo machista que mata, que nos mata a todas e que mata aos seus fillos. Así que, nada máis. Listo.